Falando do tema dos recortes, usted dicía aos socialistas galegos que quizáis se nos foi a man. Bueno, pois, de verdad, parece tremendo que unha persona que presume de socialista, claro, se é que as palabras xa teñen algún significado, claro, eu xa a estas alturas non sei se a teñen ou non, pois que diga, que faga unha afirmación como esa, e máis aínda no Estado español, e máis aínda en Galiza, que se nos foi a man co Estado do Benestar, hai que botarlle valor. Hai que botarlle valor. Porque, como vostede entenderá, pois, en fin, no caso do Estado español, xa o Estado do Benestar foi o que foi respecto ao europeo, no caso galego xa de escándalo, pois xa sabe vostede que nadamos en la abundancia, hai que botarlle valor. Eu creo que algúns están en vías, en fin, absolutamente de perda de como se dice, de identidade, de tal maneira que, claro, acaban dicindo estas cousas, non? Decir, se nos foi a man. No, probablemente o que se está indo a man é no recorte, non? Eso sí, e eso sí que o pagaremos. Bueno, algúns que tedes menos anos vades a pagar máis, non?